Estrela foi que nunca me verán subida nun tractor porque non sei conducir. Esa tamén foi outra frase moi acaída para solventar os problemas do sector lácteo. O sector lácteo é o principal sector agrario deste país. E durante os últimos 4 anos sabíamos que íbamos a ter en abril de 2015, o final do sistema de cotas. Ainda así non había, nin se elaborou, plan estratégico que foi ofrecido elaborar despois de abril de 2015. Non había as medidas previstas para un contexto como que está acontecendo, máis que previsible, según todos os estudios. Non houve ningún mínimo de rigor na aplicación de políticas que pudesen facer reaccionar a tempo ante unha eventualidade como a que aconteceu neste verán. Ainda así, tiveron que movilizarse os gandeiros e tiveron que insistir na súa movilización, movilizarse a sociedade galega para que a Xunta se dignase a recoñecer que había unha grave crise no sector lácteo. Ao principio todo foron descalificacións, pero se non houvese sido polas movilizacións, vostedes seguirían sin mover un dedo por facer nada. Despois, unha vez conseguido o obxectivo fundamental do Partido Popular, que non era outro que a desmovilización dos gandeiros, non a resolución do problema, sino a desmovilización dos gandeiros, vostedes aplaudiron un acordo do Ministerio, eso sí, a parte de xestoría, correa de transmisión do Ministerio, nin siquiera merece o nome de goberno galego, que ten competencias plenas neste asunto. Están vostedes a ver o que di a señora ministra. Vergoña debería de darles. Pois aplaudir un acordo cheo de boas vontades. Cheo de boas vontades e nada máis. Ningunha medida novedosa, ninguna medida que non estuvese xa na legislación anterior, nin na normativa anterior, ninguna, ninguna. A loita contra a venta a perdas xa estaba dentro do ano 96, polo menos, na legislación tanto autonómica como estatal. E viñeron a vender como a gran novidade. Evidente, 2 meses despois, os precios siguen como estaban. E a gran noticia, segundo a conselleira, é que non baixaron máis. Solo faltaría, claro. Solo faltaría que baixaran máis. E aínda por riba, informe da Comisión Nacional de Mercado da Competencia, que di que ollo con forzar a xente a sumarse estes acordos. Ollo con falar da venta a perdas, que é unha práctica perfectamente boa para a libre competencia, porque iso sí, a prioridade dos gobernos do Partido Popular é que funcione o libre mercado, pero sempre que funcione o libre mercado para os de abaixo. Pois non funciona no sector eléctrico, non funciona no sector dos carburantes, non funciona no sector financeiro, pero eso sí, para os de abaixo que funcione o libre mercado, a libre competencia. Ollo cas indicacións de orixen, que poden distorsionar o bon funcionamento do mercado. E nós nos preguntamos, cales son as actuacións previstas da Xunta de Galicia para resolver este problema que está causando, xa está causando o peche de moitas explotacións gandeiras que serían perfectamente viable se vostedes fixeran os seus deberes como goberno galego. Cales son esas medidas? Queremos sabelas, onte non as oupemos, cales son esas medidas? Vostedes nin siquiera conseguiron nos 7 anos de goberno impoñer unha sanción por venta a perdas no sector lácteo, mentras que en Portugal se puxeron millóns de euros de sancións, vostedes non puxeron ningún euro a todo agora. Empezaron a facer algún expediente en 2015 e ainda non están resoltos. Eu creo que o Carrefour e o Alcampo funcionan igual en Portugal, en Murcia, en Cantabria ou en Galicia. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.